Un calendario especial para que os clubs deportivos cobren as axudas municipais en tempo e forma. Esa é unha das propostas do Partido Popular de cara ás eleccións municipais. O candidato á alcaldía comprometeuse esta mañá cos representantes dos clubs da cidade a incrementar as subvencións e apoialos no seu traballo diario. No solo vamos a incrementar notablemente las ayudas a los clubs, vamos a no cobrarle a los clubs deportivos de Pontevedra por las instalaciones y vamos a hacer que tengan a principio de año y a principio de temporada el cálculo exacto de lo que van a recibir. Pero además vamos a poner al día estos 3 años de atraso que el alcalde Lores tiene en este momento. Os clubs deportivos denuncian a falta de axudas por parte do Concello e os problemas que iso supón na súa actividade. Estas son algunhas das súas peticións. Fundamentalmente infraestructuras, siempre. Conocer qué presupuesto vamos a tener antes de empezar la temporada. Esto es una demanda que hemos tenido siempre. El presupuesto de las instituciones y concellos lo conocemos en diciembre aproximadamente y nuestras temporadas siempre empiezan, pues, en septiembre. Debemos entender que sobre junio deberíamos conocer las cantidades de que vamos a disponer, que van a formar parte de nuestros presupuestos. Es una demanda que hemos tenido siempre y que es complicado cumplirlo. Entonces, una vez más, volveremos a pedir que saber con qué contamos antes de empezar una temporada. Rafa Domínguez quere que a cidade siga albergando grandes citas deportivas como o Mundial de Triatlón, pero sen esquecer o traballo que realizan os clubs da cidade en seguir levando o nome de Pontevedra ao resto do mundo.